semana o Goberno publicaba as listaxes de espera no Servizo Galego de Saúde, señora conselleira. Os datos non podían ser peores. Evidencian claramente a deixadez do seu Goberno en materia sanitaria. No último trimestre, as listas estruturais cirúrxicas mergaron exponencialmente un 20,46% máis que no segundo trimestre deste mesmo ano, cunha media de espera de 98,9 días. As listas de espera de Covisa son tan grandes, continúan a ser o que vostedes continúan a dar os datos desagregados. O tempo medio de espera neste centro foi de 208,9 días, case nada. Incrementouse un 21,73%. Evidenciase a ineficiencia, polo tanto, da empresa privada, que fai todavía máis incomprensible, se carga, que vostedes lle abran paso no negocio coa nosa sanidade pública mediante o proxecto de lei de garantías sanitarias. Pero o que xa é, ademais, un cachondeo, é que agora mesmo vai a darlle unha indemnización de 5 millóns de euros a Covisa por atender 11.000 pacientes máis dun concerto singular que vostedes mesmos deseñaron e asinaron coa empresa. É un cachondeo, pero as sentencias en materia laboral é así que non xas van cumplir. Sen embargo, non se de ser Covisa a única causa de incremento do tempo de espera, desgraciadamente non é así, porque os recortes na pública vense refletidos non son 30,4 días de espera media, é dicir, un incremento de máis do 17% no último trimestre de espera nos hospitais públicos. No último ano, o número de pacientes en espera nos hospitais de Sergas mergou en 2.791 persoas máis agardando a ser operadas. Na área de Vigo, a máis castigada, 2.022 persoas máis agardando só en Vigo, mentre vostedes manteñen camas pechadas dende o verán e agora en Vigo veñen de pechar máis camas dende a pasada semana. E o peor é que estes, ademais, non son nisiquera os datos reais, porque vostedes publican só as listas estruturais. Faltan os datos das listas non estruturais que vostedes se negan sistemáticamente a solicitar a estes deputados e deputadas e a este Parlamento. Esas mismas listas que Feijó, cando facía oposición no ano 2007, definía como un burato negro que acusaba a Administración de doble contabilidade e de oscurantismo. Agora que son vostedes o Goberno, néganse sistemáticamente a facilitalas. Esa é a súa democracia. E mentres, vostedes pechando camas e negándose a levar a cabo acordos unánimes nesta Cámara, ou sí, os levan a cabo, pero logo non nos poñen en práctica, como no caso de abrir os quirófanos e as consultas polas tardes. Señora conselleira, que medidas urxentes vai a levar a cabo para solventar esta escalada nas listas derivada da súa incapacidade para xestionar a nosa sanidade pública? Thank you.